Pois somos esposa, non sei se temos que presentarnos un por un. Hola, eu son Xacobe. Eu son María. E eu Mar. E eu son Cibrán. Temos que decir que somos un grupo de unha banda, máis ben, sí. Unha banda de música, pero non no sentido tradicional da palabra. Bueno, pero algún día faremos un pasarrúas e despertaremos aos veciños. Por agora facemos pop en galego. O Xermen estuvo en Cibrán e máis eu, que fai uns anos acompañamos a Eva Reiro, que é unha poeta. E, bueno, mentras ela recitaba, nos improvisábamos un pouco por detrás. Xurdiu un pouco de unha tontería, non? De anunciálo como Eva Reiro e esposa. Quedámonos co nome e seguimos facendo música xa separados de ela e de aquel proxecto inicial. Logo, primeiro entrou Mar, fixemos as primeiras cancións, gravamos o primeiro EP, sí. Logo, un ano despois, máis ou menos, despois de un parón tamén, retomamos, uníosenos María, que é a súa primeira experiencia musical. Non sei, que tal te atopas, María? Moi ben, agora un pouco parada, pero... pero estupendamente. Foi, dirías que foi productivo, que... Non sei, que te completou, que te axudou a crecer, a medrar. Sí, sí, moito. Pero menos aprendí a tocar o teclado, que non teña nin idea. Te temos editado un EP, que é co que estábamos empezando hai un par de anos, logo... Fixemos un LP que se chama Xardín Interior. Despois diso, a cousa xa foi a pique, fixemos... fixemos varios singles que están diseminados por varios recopilatorios. Que temos un no Galician Bizarre 3, temos outro no disco aniversario 15 do Torgal, e temos a Pancholiña de Nadal, do ano pasado. Sí, que agora, pois, nestas datas, podes volver a escoitar, non che parece máis? Sí. Pois sí, o tema de Nadal chamábase Belo Horizonte, pero vai vos falar María del. Pois é unha panxoliña que fixemos con Rubén Domínguez, con Pantis, en colaboración. A idea inicial, que tamén aparece na letra, era un pouco relacionar o sentimento que pode chegar a ter os moitos amigos que temos fora. En relación con nós, entonces hai como referencias a sitios que nos gustan de fora ou sitios nos que están emigrados os nosos amigos e o noso lugar aquí, en plan, o lugar de cada un, Perillo, a Cruz Alta, no meu caso as Casas da Veiga e Xince de Limia e, bueno, tamén saliu o Grove, non? San Vicente e a Lagoa. Claro, o tema é que estivemos pensando que no hemisferio sur, cando é Nadal, é verán tamén. Entón, quixemos facer un tema de Nadal que fose un pouco tropical e aparecen os nosos lugares de nacemento e logo topónimos de Brasil. Bueno, xa nos gustaba facer versións e facer letras libres, versións en galego que non fagan exactamente o mismo que a canción e así, pois... Ainda que non teñamos tempo para compoñer, collemos unha canción que xa está composta e usamos unha letra para falar das nosas movidas. Estamos gravando estas versións, algúns temas que quedaron así soltos, pero de todas formas, a menos por nós seguiríamos, pero o mercado laboral é cruel cos grupos que non son profesionais, e cos profesionais tamén, claro. Pois hoxe traemos, tristemente, que traemos o mesmo repertorio que hai 4 ou 5 meses, que foi a última vez que tocamos, porque isto que falamos da emigración agora tamén nos afecta a nos.
Sí, estamos fora, Mar e máis eu. Bueno, lógicamente estamos xuntos, fora xuntos. Pero non vivimos na mesma casa. Vivimos separados. Nada, lógicamente afecta as dinámicas do grupo, as dinámicas de ensaios, as dinámicas de compoñer, gravar, etc. Bueno, como podemos, intentamos sobrepoñernos a iso. Hoxe viñemos aquí e imos tocar, non sei, entregarnos todo o que poidamos. E estamos preparando unhas cuantas grabacións que sairán a principios de ano. E, bueno, seguimos facendo o que podemos. Sí, tamén hai que dicir que como non podemos compoñer moito últimamente, o que as últimas cousas que fixemos é facer versións. Que... non sei se queres engadirte algo, estás intervindo pouco, Mar. Pois eso, fixemos versións de cancións que nos gustan, pero adaptadas ao galego. Un saúdo. Gracias, Nuno, que me deixou o pé de teclado. Sí. Moitas gracias, Nuno. O hai atolá. Moi ben. Gracias, Nuno. E gracias a Juanes de Cuchillo de Fuego que nos deixou a amplia guitarra para hoxe. Xa vedes que eso, que o tema de estar así pues, a metade fora causanos moita desorganización. E para facer un... Si facer hoxe un concerto normal será para nos heroico. Esperamos que a xente o note. Sí, o Galician Bizarre edítase, bueno, ven de completarse agora o micromecenado do terceiro recopilatorio Galician Bizarre, que é un movemento de grupos galegos que leva uns 10 anos en activo. E nada, neste pois aparecemos nos con outras 16 bandas. E fainos moita ilusión porque moitas delas son bandas amigas e porque así formamos parte un pouco como se fose dun catálogo do que a música se está facendo ora en Galicia neste momento. E como era así, pois quixemos facer unha canción que falase un pouco do momento actual, do momento político. A canción xa ten un ano ou así, fala do desaloxo do escarnio Maldicer en Santiago, fala un pouco da vaga de incendios e un pouco arredor da nosa posición política diante de todo eso, que moitas veces como de espectadores, aínda que quereríamos ser máis activos, é un pouco unha canción protesta contra nós mesmos. Bueno, as dúas portadas dos anteriores Galician Bizarre, o terceiro aínda hasta para o ano. Aínda está na fábrica, pero xa se pode escoitar en Bandcamp, galicianbizarre.bandcamp.com. Podes escoitar estes dous máis o novo, que xa están todos os temas subidos, hai moitos grupos guais, La Prea Explosiva, Pantis, Dois, Atrás Tigre, O Ayatola. Bueno, se seguimos de corrido decimos todos, non? A capela para a próxima ocasión tela preparada. Ti estabas compoñendo unha, non? Pero aínda está en proceso. Como se chamaba? A balada? A balada do community manager. Ten un sentido metafísico. Vai ser, non sei... Bueno, explico a ti. Claro, vai ser como a xente que traballa con ordenadores e tal, non ten cancións, himnos obreiros e cousas así, e está aí de falsos autónomos ou de cousas así... un pouco chanchullos, pois había que facer algo para que todos nos sintamos unidos e, non sei, reivindiquemos cousas. E con esto e un bizcocho, pois, nos despedimos. Hasta logo. Un bico.
que decir, no me ponías lo mismo porque no tengo nada que decir. Solo digo, sí, sí, para. Que si no enfado demasiado. Ahora cuando decimos esto no portáis, ¿no?